En Entrimo reinan as madamitas e madamitos. Como curiosidade, son das poucas zonas nas que se vestían tanto as mulleres como os homes. Xa levamos uns anos que se recuperou, pero estamos ainda en proceso de mellora, non? Porque non hai moitos datos ou casi ningún dato do traxe. Fai bastantes anos, pois unhas mozas e mozas trataron de recuperar o noso traxe tradicional, que é este, os madamitas e madamitos do Concello de Entrimo, e anduveron por os lugares, pois, falando cas persoas maiores, a ver que lles podían contar deste noso traxe. O traxe foi recuperado tamén a raíz da imaxe recollida na Historia de Galiza de Otero Pedrallo. Isto, tanto o home como a muller, ten unha historia que trata de ridiculizar e facer o escarnio da xente señorita. Non na realidade non eran, realmente era como nas formas, pero a realidade era outra. E entonces que fixeron? Sacaronlle ao exterior a roupa interior desa xente, que por eso son as enaguas e os calzóns das mulleres. É unha enagua con rendas, que eran as que levaban elas por adentro, unha camisa blanca con rendas e tal, levan o habano que levaban as señoritas, é unha mistura, non? E un bolsiño que era o que elas tamén levaban, un bolsiño que cando iban pasear. As medias tamén son de rendas, unhas alparagatas que de esparto, realmente, agora non son como as que había antes, evidentemente, pero son así. E un pano cruzado aquí, e o chapeo, o sombreiro, é o que realmente co que traballaban no campo, que era un sombreiro de palla. Enfeitaron-o con fitas e tapáronse a cara cun velo e tamén levaban a cara tapada para que non as coñeceran, evidentemente. E este é o traxe da muller. E o traxe do home, pois é como un pouco afeminado, porque o que levan son os calzóns das mulleres que levaban por dentro das saias ou das enaguas. Entón sacaron ao exterior. Levan os calzóns desas das mulleres tamén, levan rendas, eran ben adornados, e despois os cabaleiros ou aqueles señores levaban unhas capas super largas, super longas, hasta os pés, non? E entón acurtaron ya, levan unha capa super curta, que xa é o que non tiña para unha capa longa, pois xa era un pouco irrisorio ou eso. E despois levan na cabeza, pois levan a careta, cara tapada cunha careta, pero, como vedes, levan uns bigotes super exagerados. E o gorro, pois é un cono de cartón, tipo bufón, con fitas de cores, para facerlle o ridículo a máis que pudera ser. E despois levan unha variña na mão, como a moitos ao longo da nosa terra galega, que realmente é para mandar, non? É unha vara autoritaria. Pero aquí, do que se escoita, e tamén do que vivimos nós, porque eu sempre vivín o Entroido, xa non de madamito, sino o Entroido, os carantoños, como lle chamamos aquí nas ao carnaval, os disfraces de rúa, que cada un se viste co que ten na casa, chamámoslle carantoños, e chamábanse carantoños. Esa palabra agora utilízase pouco, pero faldrejaban as mulleres con esa vara. Estes homes levaban unha variña, entón faldrejar querese dizer levantarlle a saia para lle ver as pernas. Estas personaxes ridiculizan os señoritos da época e saían nun cortexo ou desfile en parellas. Este cortexo, o sea, saían pola rúa, non? Acompañados, diante cun gaiteiro ca cara pintada de negro. Iba tocando a gaita abrindo o cortexo. Acompañada, ese cortexo, e ese, ahora chamado desfile, pois dun carro de vacas, engalanado coas flores que hai nesta época, nesta data, que son as mimosas e as camelias. Ademais, acompañaban uns personaxes
vestidos de vellos e vellas, e iban botando o borrallo á xente que estaba mirando. E chámanse os farandulleiros. Pois deso compónse o noso entroido tradicional.